Bo día, saúdos a todos, especialmente a todos os que nos estades escoitando desde Radio Filispín. E hoxe estamos aquí con Cristina Moreira, nosa invitada, para poder charlar con ela un bo anaco e que nos conte cousas da súa vida, do seu labor. Hola. Preguntaríache directamente, es a primeira presbítera de España. Non sei canto tempo levas exercendo esta labor e como foi o camiño ata alcanzalo. Pois son presbítera desde o 14 de marzo de 2015. Antes diso fora diaconisa desde outubro do 2013. O camiño para chegar a estas dúas ordenacións foi un camiño vocacional, un camiño espiritual, buscando obedecer e cumplir, de alguna maneira, as últimas vontades de Xesús. E tendo en conta que esas últimas vontades eran máis importantes que calquer obstáculo legal ou calquer tradición ou calquer impedimento que se me poñería adiante. E en canto atopei xeito de poder realizalo, pois xunteime con unha asociación de mulleres presbíteras que comezara a andadura a bordo dun barco no río Danubio. As 7 primeiras mulleres ordenadas presbíteras por homes obispos ordenáronse nun barco para non ter problema con ningún tipo de bispo estos asuntos territoriais que tanto se cuidan na Igrexa Católica Romana. Entón eu son dese linaxe de mulleres que decidiron obedecer o que elas crían que era xusto, que era o seu camiño de vida e que era o camiño que Deus lles poñía adiante por encima de toda clase de impedimentos, facendo camiño onde non o había, abrindo paso no medio das silveiras, no medio do monte, no medio do mar, como fora, porque elas decidiron ser o cambio que querían facer. Queremos un cambio, ímolo facer. Iso foi a decisión. Entón, elas empezaron no 2002, eu íame enterando a poucos do que ian facendo, dos seus progresos, de como pouco a pouco pasaron a ser máis, a incluso haber algunha entre elas que fora obispa. Contacteinas aí polo ano 2010. Foi unha decisión así como unha especie de palanca, unha decisión tomada polo feito de que naquel momento, Billeito XVI crea un decreto que equipara o violar nenos con ordenar mulleres. No mesmo corpúsculo legal, no mesmo decreto, que está destinado a castigar as faltas máis graves da Igrexa, as gravísimas, de feito chamase así, de graviorum, de delictos gravísimos. El condena todos os abusos feitos a menores, violacións, etc., dicindo que é o peor que se pode facer, e acto seguido hai outro punto nese decreto que di que ordenar unha muller, quen a ordena, a muller que recibe o sacramento, ten a mesma gravidade e será castigada coa mesma pena. Eu lembro que leo esta información que me pasa unha amiga e decido inmediatamente coller o teléfono e dicir onde hai que firmar para ordenarse. Era o que necesitaba para dar o paso, non? Decir, eu non quero ser cómplice desta atrocidade. E desde entón, pois, obviamente, puxenme a estudiar teoloxía, aínda sigo estudiando teoloxía, fixen a formación interna que facemos as mulleres, pois, con unha teoloxía renovada, con outra maneira de entender a Igrexa, os ministerios, etc. Fun discernindo, pensando, vivindo e demais, e ao cabo de 3 anos ordeneime na Coruña, na comunidade do Home Novo. Ordenoume unha obispa de o que se chama Orde do Diaconado. Entón, exercín durante 2 anos e despois marchamos a Colombia e desde Colombia fun a recibir a seguinte ordenación a Florida e a ser en Colombia, pero non puido ser por cuestións de seguridade. Desde entón estou exercendo esa función, esa labor coa nosa comunidade do Home Novo na Coruña, na praza de Recife.
Falas de o comezo que se tiveron que bordear, digamos, os límites, esa ordenación a bordo dun barco, tamén de castigos duros, de dictados por parte da Igrexa na que o castigo evidentemente se puña a un nivel alto, pero tamén, conforme te estou escoitando, vexo que pouco a pouco esa comunidade crece, esas persoas que a pesar de todo deciden dar un paso cara adiante son máis, supoño que o camiño foi duro, pero non sei se pouco a pouco comeza a ser un pouco menos duro. O camiño pode parecer duro en tanto en cuanto din que nos castigan. O que pasa é que conforme vas andando, vaste dando de conta que esas ameazas, esos castigos que eles queren poñernos por diante son fantasmas, son santas compañas que cren que nos van a asustar e é todo o contrario, porque de feito a ameaza consiste en excomulgar, e disto, que me vai excomulgar a min se eu teño unha comunidade, se vivo nela, se celebra nela a Eucaristía e todos os sacramentos, que me vades a quitar que eu teña e poida perder? Absolutamente nada. E aí está a cuestión. Entón, daste de conta pouco a pouco que esta igrexa está chea de cousas que meten medo, que ocupan o lugar que debera ser adicado ás cousas que axudan a dar máis amor, máis axuda, máis xustiza á terra, e que hai un esforzo terrible que se fai por meter medo á xente. E que non se deron de conta que hoxe, século XXI, 2023, a xente non ten o medo que tiña hai 5 séculos, a excomunión, a ser desterrado da súa aldea, a que ninguén lle fale, a que ninguén lle venda pan, a que os seus fillos non poidan ir á escola, o sea, todo o que significaba a excomunión na Idade Media e incluso en idades posteriores, non? Todo iso gracias a que as nosas sociedades civís están permitindo liberdade de expresión, etcétera. Todas esas, digamos, trabas dan un pouco de risa. Teño compañeiras que lles mandaron a excomunión e a enmarcaron e a teñen no salón hasta con purpurina, non? Por decir, pois, este dictado a min estame dicindo que o fago ben. Porque que unha igrexa como esta, que agora mesmo tería moito que mirar para si, é moito que limpar, é moito estrumo que sacar, verdad? É moito que mirar para os seus adentros. De algunha maneira me rexeita, pois significará de algunha maneira que non son súa de todo e que me manteño igual libre de algún pecado, o cual é absolutamente certo. Porque o que si fomos vendo as mulleres nese crecemento do que falas, que é exponencial, agora hai esperando a ordenarse en España 4 persoas, está saíndo tamén candidaturas en Francia, o cal indica que o proxecto entusiasma, ilusiona, porque son camiños de liberdade e porque empezamos a ter comunidades e compartimos entre todas, non? E decimos, ostras, a túa comunidade que fai? Pois a miña tamén. Onde hai posibilidade de creatividade, onde todos somos iguais, onde non se entende o presbítero ou a presbítera como alguén que está ao mando e que ocupa o espacio e que ten privilexios e que é unha persoa aparte, sagrada, con especie de nimbo. Non, somos persoas casadas ou non casadas, con fillos, con defectos, cada unha coas súas especialidades e cualidades, pero sí moi comprometidas co Evanxeo, coa espiritualidade do Evanxeo, é dicir, somos persoas de oración, persoas que, hasta onde eu sei, somos auténticas. O que decimos para nós é certo, crémolo, e damos testemuña de cousas que para nós son valiosas. E non estou segura de que na grande iglesia estructurada no sistema todos os meus compañeiros poidan decir o mesmo. Sí. É ilusionante estar con xente da que sabes que te podes fiar e que creo mesmo que a ti. Escoitándote,
Venme á cabeza unha nova igrexa que se abre ao mundo, que ten un novo sentido de comunidade, que ten a capacidade de reflexionar, adaptarse aos tempos. Non sei se iso está en certa contraposición cunha iglesia que se fecha sobre si mesma nestes días. Non sei se existe un camiño para unar as dúas visións ou para que tamén dende o Vaticano escoiten. Non sei se en algún momento se sentaron realmente a escoitar e a ver que hai de novo e que hai de aproveitable nesta nova visión da comunidade que ao final é de todos. Pois sí, a comunidade somos todos os bautizados e bautizadas e ninguén pode quedar excluído dos dons do seu bautismo. Entón xa para empezar iso é imposible de quitar e fai de nós comunidade ipso facto. En canto se te bautizan eres esa comunidade. Realmente non sei que contestarche porque nós levamos anos intentando crear pontes co Vaticano, como ben dís, que tamén lle chaman a Santa Sede, por non decir a Santa Fame, verdad? Pontes que son cartas, que son contactos por persoas, por moitas vías. Incluso estivemos o mes pasado no sínodo, non participando no sínodo porque non tiveron a ben invitarnos a ningunha de nós, senón en eventos que houbo en torno ao sínodo, onde nos xuntamos unha morea de asociacións, todas autoproclamadas católicas romanas, pero que como non tiñamos voz no sínodo, fixemos un sínodo fora das portas en torno ao Vaticano. Non houbo maneira en ningún momento de poder sentarnos, evidentemente, con ninguén do sínodo. Os contactos foron porque cadrábamos persoas no mismo comedor, por exemplo. Estivemos reuníndonos varias asociacións nun sitio que se chama Pastor Bonus, que é un hotel gigantesco, e comían nese mesmo hotel e pernoctaban os bispos e a xente que estaba no sínodo. Entón, aí puidemos facer un montón de contactos e de xente que escoitaba falar de nós e que nos preguntaba, pero bueno, vos que sodes? Moi interesados, pero tamén recibimos respostas que nos interrogaban no sentido de, pero bueno, ti non podes decir que eres presbítera. E logo, por qué? Porque é imposible. Dixa, mira, toca, o sea, non vai ser posible se o son. Temos é como chocar cunha especie de parede de cristal onde parece que sí, que somos da familia, pero hai un cristal, como nos hospitais, para prevenir as infeccións, sabes? O sea, non sei, están noutro mundo. A min o que me preocupa é que teñen unha linguaxe que só vale para eles e que non oen. Realmente a sensación do cristal por momentos foi moi dura, por outros momentos foi absolutamente apabullante. Tivemos con nos a Raúl Vera, hai unha entrevista que lle fixo Victorino a Raúl Vera en Roma, e Raúl Vera, este bispo mexicano, preferiu seguir o noso sínodo antes que interesarse polo sínodo oficial. E estivo en todas as xornadas de principio a fin escoitando todas as conferencias con un intérprete que lle contaba en castelán todo o que se decía en inglés e sumamente interesado e que nos escoitou, estivo ali falando longamente, pois por exemplo coa miña obispa Brigitte Mary Meehan que estaba ali querendo saber e prometendo facer de ponte pois co Papa Francisco, co que el ten relacións, non? Entón parece que de vez en cando ábrese aí unha brecha, un pequeno, unha fiestra diminuta pola que parece que vai entrar algo de aire, pero realmente é moi residual. A min o que me dá esperanza foi ver toda esa xente que ninguén convocou, que non teña entradas no sínodo e que aínda así nos xuntamos en Roma e de algún xeito dixemos, esta tamén é a nosa casa. E nós tamén temos algo que aportar. A mensaxe das mulleres presbíteras sempre é escoitádenos. Nós temos novos modelos de comunidade e xa temos experiencia pois desde 2002 a 2023 son 20 e pico de anos. Temos algo que contar, porque xa fixemos comunidade, algunhas de nós xa morreron, xa quedan xa segundas xeracións, xente casada por nós, xente bautizada, comunidades que botaron a andar e algunha medrou moitísimo. Podemos darvos algún incluso consello dicindo isto funciona.
isto outro tamén. E iso que estades a facer non vai funcionar. Cando a Igrexa está sempre buscándose as pulgas, dicindo, ai, que fixen mal, que a xente non vai á misa. Oiches, fala con nós. Igual temos algo que explicar ou algo que contar de por que a xente non che vai á misa e como si podería ir á misa. O que pasa que creo que saben a resposta e non lles interesa. De feito, falas dun relevo xeracional co que queda sobre a mesa que non é algo novo, non é algo momentáneo, é algo que xa está establecido, leva tempo enriba da mesa, pero, sin embargo, a moita xente lle pode sorprender. Non sei se é falta de interese por parte da sociedade ou que tamén en algún momentos se intentan tapar esas alternativas dentro da religión. Decir que se pode facer comunidade, que tamén a xente é dona da súa espiritualidade, do seu destiño e que a comunidade pode botar a camiñar por si mesma. Eu non sei se intentan tapalo. Eu digo todas as veces que me preguntan que un ser adulto é alguén capaz de crear mundos e que un ser adulto xuntado con 2 seres adultos, 3 seres adultos e máis seres adultos e incluso con seres non adultos, o sea, é dicir, xente capaz de crear mundos, somos todos e todas. Falta que o creamos, falta que de algún xeito recibamos o impacto desa verdade. Nós somos capaces de facer comunidade e non precisamos que ninguén nola veña a montar. Esa capacidade do ser humano de facer familia, de facer grupo, de facer movimento, existiu sempre. Cando a perdimos? Eu estou pensando en Galicia, por exemplo, non? En que eu recordo contos de meus avós e de meus pais que contaban pois esas veladas na lareira ou esos velatorios que se facían onde a xente sempre daba a recordar as mesmas historias, pero nese momento recordaban que eran clan. E logo fulanito, quen viña sendo? Pois acórdate da súa prima que casou non sei onde. Eu vivía en Francia, só viña aquí nos veráns. E vos podo decir que esa sensación de clan, de que esa xente cos seus medios era capaz de facer piña. Onde vai todo iso? Tamén hoxe vendo como está, pois aquí estamos na terra de meus ancestros. Estamos en Montecelo, a miña avoa e a súa familia vivían na casa de enfrente e todos os meus antepasados están soterrados nese cementerio que hai aí a 100 metros. Se veñen a este mundo, moitos deles, e que non acaban de crelo, porque se desmantelou completamente o tecido, a rede, ese poder de crear rede de comunicación, de contacto, de cariño, de, como lle chamamos aquí, de roce, esa palabra tan bonita que hai en galego, facer roce, que despois andamos como andamos e nos poñemos e nos cabreamos por un marco ou por un sacho que non está onde ten que estar. Iso tamén é certo, pero sabemos a que pertencemos e sabemos de onde somos. Pois iso mesmo acontece nas comunidades e iso, por exemplo, vino moito en Colombia. A capacidade que tiña a xente cando se convocaba de construir a comunidade. Estive nunha parroquia moi extensa do Amazonas apartado, pero aínda era montaña, aínda Cordillera dos Andes, que levaban anos, pero anos como 20, sin ter unha misa. E de repente, casas que están a 2 horas e media de marcha, foi chegando xente, hasta que, o sea, do luns ao xoves nos xuntamos igual 200 persoas que dixen, de onde saen todas? De onde viñeron? A pé, polo monte, coa memoria ancestral de que eran comunidade. Nunhas condicións malísimas, o local era moi feo, non tiña fiestras, os nenos, os vellos, aínda teñen ese espírito, esa, non sei como chamarlle, esa conexión que une os seres humanos e a todo o que vive, tiñan a viva. A min gustaríame que aquí en Europa aínda se respirara iso. E observo que está como desconxuntado, porque o lugar desa conexión natural, dese tecido humano, ocúpao estructuras administrativas e tamén na Igrexa. Estructuras de poder
administrativas, legalistas, ríxidas, desprovistas de vida, de soplo e, por suposto, desprovistas tamén de liberdade, de aire limpo, de capacidade de abrirse. Estamos como pechados nun armario, non sei como describilo. De feito, participache nunha protesta nos xardís de San Ángelo para chamar a atención do Vaticano á hora de que as mulleres poderan ser ordenadas na Igrexa Católica. Non sei se existiu unha reacción, se existiu realmente interese ou ese, digamos, burocratismo do que falas ás veces separa moito o grito da comunidade dos representantes que deberían atender a mesma. Si, a nosa protesta fixo moito barullo nos medios que nos atenderon, que estaban ali, cando levantamos aquela pancarta morada xigantesca que poñía ordenade mulleres. A xente que pasaba, miraba, algúns aplaudían, outros facíanos así coa cabeza, non lles gustaba moito. Había moita sorpresa, moitísima sorpresa, porque é un tema que para moita xente nin existe. Nin se preguntan. O cura é un home, punto. É que iso é a min faiseme rechamante, non? O decir, pero a ti non che chama a atención, o sea, que todos esos que están aí sean homes. Vas á Praza de San Pedro, como estiven en unha misa, e toda a parte esquerda, a esquerda do altar, eran homes. E despois á dereita, pois como entraron mulleres, xa era máis mesto, por primeira vez na historia. Pero hai xente que non lle remexe nada pensar que o cura teña que ser un home. A mí sempre me chamou a atención, porque sempre me preguntei para que quería no altar o home os seus atributos de home. Para que lle sirven? Non sei se o feito de mexar de pé é unha cousa determinante á hora de celebrar a misa, non sei. A min que me expliquen, non? Pois a xente non o ve. E cando ve mulleres pois que levan unha estola ou que levan roupa de cura, quedanse así con cara de non pode ser. Pois claro que pode ser, porque é a roupa que se quita, se pon, e non ten nada de máxico. Pero é terrible, a imaxe impacta moito. O que vimos nos rostros da xente que pasaba era o impacto de, ostras, ordenar mulleres. Pois non se nos ocurrira. Entón había reaccións para todo tipo de gustos. Pero suliñar que esta manifestación que estaba patrocinada pois pola Women Ordination Worldwide, a Women Ordination Conference, Future Church, a miña asociación de mulleres presbíteras, etc. Estábamos todas ali ás 8 da mañán, O sea, convocáronos ao mencer porque a policía non daba permiso máis tarde. O sea, para que fixéramos o menos barullo posible, se iso que preguntabas. E despois, o día seguinte, houve unha manifestación que foi dunha igrexa cercana, pois, cruzando o Tíber, e prohibíronnos portar pancartas e berrar consignas. Desfilamos en silencio, como unha procesión. Querían que déramos imaxe de peregrinas. Entón, ali fomos, hai moita grabación en internet do noso paseo en silencio, silenciadas, onde a poli nos encuadraba e nos avisara moito de que se alguén berraba algo, paraban todo. E a primeira parte da manifestación transcurriu por unha rúa estreitísima, onde non había xente que nos poidera mirar porque era moi estreita. Só nos veu a xente cando atravesamos o Tíber pola ponte e cando chegamos a Sant'Angelo, onde si aí nos deixaron berrar. Pero, insisto, Sant'Angelo aínda non é Estado do Vaticano. En este eido non sei se tes algunha esperanza. O papado de Francisco en certos momentos pareceu ter un aire renovador, un aire de preocuparse por cousas que parecían soterradas. Non sei se existe esperanza precisamente en rachar ese silencio, digamos que xa histórico. O Papa Francisco ten un aire, sí. Aire ten moito. Non sei como decilo con todo cariño e con todo respeto, pero sí, moito aire e moitas palabras. Moitas palabras que siguen respirando no aire, porque cambios que se saiba, só fixo cambios, eu diría que cosméticos. Comparado coa inmensa injustiza que representa ter excluída a inmensa maioría dos membros da Igrexa, do pobo bautizado, dun sinfín de tarefas,
entre elas as máis importantes, que son as sacramentales. Pareceme un escándalo tan grande que os pequenos cambios que fixo, pois como de convidar mulleres ao sínodo ou darlles postos na administración da Santa Sede e esas cousas, pareceme cambios cosméticos. E atreveríame incluso a decir, porque ninguén o di, pensámolo moitas, pero non se quere decir porque o Papa Francisco hai cara a él como unha especie de proteccionismo de mulleres que protexen o patriarca, que protexen o velliño da casa. Pobriño está maior, fai o que pode. Temos moito esa cousa de protexer a quen nos oprime buscándolle disculpas. E o patriarcado non lle compren disculpas. O patriarcado non ten dereito á vida. Sea o Papa Francisco, sea o Papa que sexa. Non nos valen cambios cosméticos. Preguntábame un xornalista este domingo que me parecían esos pequenos cambios. E lle dixe, mira, a min esos pequenos cambios parécenseme que como si, vouche dar unha metáfora, imagínate un esclavo negro nunha colonia alá en América, cando aínda había esclavitude, e que veña o seu amo e lle diga, fulanito, a partir de hoxe imos a facer reformas, imos a cambiar a túa sorte. Voulle poñer 2 selos máis a túa cadea e mira, sabes que che digo? Vámonos chapar en ouro. E dirá o outro, e a liberdade para cando? Para cando a liberdade de ir onde me dá a gana, de traballar para cando me dé a gana, de cobrar polo meu traballo, de casarme con quen me dá a gana, de que os meus fillos non sexan vendidos, de que a miña muller non sexa vendida e a leven a non sei onde, e eu poida ser o amo do meu destino e facer coa miña vida o que realmente podo facer. E as mulleres, e vou a seguir, mulleres LGBTIQ+, e todas as diversidades que se queiran, divorciados voltos a casar. E podemos seguir así unha longa lista de persoas excluídas da igualdade, excluídas da xustiza. Dicir, os 2 requisitos que se necesitan para que haxa paz en calquer sitio. Na Biblia, que é o noso texto de referencia, non pode haber paz sin xustiza. Isto é certo para o pobo hebreo e é certo para os cristiáns, que herdamos o seu libro santo, a Torá. A paz e a xusticia bícanse. Non van unha sin a outra. É dicir, mentras non haxa esa xustiza, é dicir, que cada quen reciba o que é seu, o que lle pertence, o que Deus ten disposto para ele ou para ela, non haberá xustiza nin haberá paz. Non pode ser, é imposible. Nin pode haber perdón de nada tampouco, porque non se reparou. Que se fixo con todas estas enquisas e traballos serios sobre os abusos? Coñezo ben, por exemplo, o caso francés, onde saíron á luz centos e miles de casos comprobados, non imaxinados. E quedáronse cortos nas cifras porque só colleron as que estaban certificadas como certas, as historias, non? Sigue esperando o señor Sauvé, que é o director da Comisión da Investigación dos Abusos da Igrexa Francesa, que o reciba o Papa. En cambio, o Papa recibiu a Academia Francesa dos Sabios, que se montaron ese proceso para ir a contarlle que a Comisión Oficial de Investigación, además avalada por a Igrexa Francesa, equivocárase, porque parece ser que o mal non é sistémico. A tese da Comisión dos Abusos era que todos estes abusos ocurriron e están a ocurrir porque o sistema o fomenta, porque é un sistema propicio, un sistema de abuso de poder e de dominación sobre o máis feble que fai que é doado abusar dos demais. Entón, o que se pedía era cambios sistémicos para poder empezar a reparar o mal, evitar que ocurra máis mal. A idea era cambiar o sistema, modificar todo o que houbera que modificar. E propoñíanse canles, medios e solucións concretas para eses cambios. Nin caso. Entón,
Non sei se existe un camiño, nos falabas do colectivo LXTB, persoas divorciadas, vemos tamén as persoas que sufriron abusos dentro da igrexa. Non sei se existe un camiño para unar todas estas realidades, se estades en contacto, se estades en continua relación para facer un novo camiño entre todos e todas. En Roma iniciouse un encontro que durou 2 días con 150 conferencias dunha iniciativa que se chama Spirit Unbounded, que significa espírito sin límites, sin fronteiras, onde foron invitados a falar cristiáns e cristiáns de todos os espectros, desde Leonardo Boff hasta o colectivo LGBTIQ, as mulleres traendo temas de dereitos reproductivos, o tema do divorcio, por suposto as presbíteras, o sea, todo o mundo tivo unha palabra que decir e todos estábamos xuntos facendo igrexa. É unha experiencia absolutamente única que se vai a continuar, que vai ter unha continuación pois na próxima etapa do sínodo, que é en outubro do ano que ven. E temos pensado seguir en contacto durante todo este ano para seguir levando a cabo iniciativas e crear esa rede da que tanto nos compre, non? Esa rede de comunicación para darnos de conta. Primeiro que somos irmáus e irmás, en pé de igualdade, e que temos aínda esperanza. Falabas antes de esperanza. A esperanza témola posta no reino de Deus, porque se a temos noutro sitio vamos mal. Vamos moi mal, polo menos a corto e a medio plazo vamos moi mal, pero si creemos nas nosas pequenas forzas para ir cambiando as cousas localmente e estar en rede, mirando uns para outras e vendo que fan uns, que fan outros, compartindo experiencias e, sobre todo, non calar e non parar, seguir camiñando. Ti formas parte da Asociación de Mulleres Presbíteras Católicos Romanas. Non sei cal é a súa tarefa, a relación ca comunidade, tanto dentro como fora do ámbito católico, do ámbito religioso, se nos podes explicar un pouco cal é a súa tarefa, cal é a súa labor e como se desenvolve. A Asociación de Presbíteras Católicas Romanas, para nós é importante, a súa tarefa é precisamente facer que se materialice o cambio que se pedía. É dicir, hai asociacións que piden que ordenen mulleres e a Asociación de Presbíteras ordena mulleres. É dicir, pasa á etapa seguinte. Elude esperar os permisos, esperar a que alguén nos diga que xa, alguén supostamente dentro do estamente patriarcal, lóxicamente, porque é o que hai. Se non decir, si temos dereito, vamos a collelo. E se se pode facer, facémolo. E conste que temos moitos aliados homes. Hai homes como Roy Bourgeois e outros que foron excomulgados por participar en ordenación de mulleres. Entón, a nosa asociación o que falle, ordenar mulleres. E últimamente estamos empezando tamén a abrirnos un pouco a ordenar homosexuais, transexuais, o sea, dicindo que é o mesmo pobo de excluídos e de marxinados. E sobre todo dicindo que esas persoas non é tanto o darlles o seu dereito, o que merecen, necesitan elas mesmas, non? Senón pensar que cando nunha comunidade se dá unha vocación, un talento, unha capacidade, normalmente iso dáse para a comunidade. Non se dá para que esa persoa se mire ao espello e diga, oye, que ben toco o violín, espera que me gravo e me escoito 300 veces. Non. Se ti sabes tocar o violín e o tocas ben, teóricamente para dar concertos e para que outros te poidan escoitar e se deleiten coa túa música porque eles non saben tocar o violín. En certo modo, nós temos un saco grande onde meter todos os talentos e as cualidades das miñas compañeiras, e cada unha aporta unha cualidade diferente, pero o que temos en común é que queremos poñer o que somos ao servicio do pobo de Deus, desde a oración, desde o ensino da palabra de Deus, desde a fracción do pan comunitaria, desde a nosa vamos decir, entusiasmo, amor pola comunidade. Ese amor pola comunidade que fai que pensemos que todo é pouco
contar de que esa comunidade viva e se reúna. Somos un pouco como esas aboas que o día do patrón, se non ven todo o mundo, non é patrón. Pois esa é un pouco a nosa vocación. Conforme vamos facendo, vámonos decatando de que lle fai ben á xente. Entón, creo que a miña asociación, a nosa asociación, basicamente está para iso, para facer ben, para servir. Falamos todo o tempo das trabas, as dificultades que pon a Igrexa, pero non sei se existe algún tipo de resistencia por parte dos fregueses. Non sei se te atopache algunha vez con algunha dificultade, dúbidas ou algunha desconexión á hora de exercer a túa labor. A desconexión pode provir de xente que non me necesita, basicamente. Os que están conformes e lles sirve de algo que fago ou que facemos, porque somos dous na nosa comunidade, o Victorino Pérez e máis eu, por puro expreso desexo da comunidade, non porque nos impuxéramos nin nos mandara aí ningún bispo. A xente que ven nos quere e non nos pon trabas. E os de fora, de cando en vez, pois, sí, molestan un pouco. Permítense decir cousas, pois na rede atoparedes toda clase de cousas pouco ilustradas e basicamente moi ignorantes. Hai moita ignorancia. A primeira traba é a ignorancia. O feito que moita xente non coñeza a historia da súa igrexa e moita xente non lea nin o Evanxeo. Entón, xa non sabes a importancia que tivo na vida de Xesús as mulleres. E que non foi precisamente unha importancia que consistía en dar de mamar aos bebés ou en servir de parturienta. Non, mira, espera un momento, as mulleres na vida de Xesús foron decisivas. A samaritana empeza pedíndolle el de beber e acaba sendo a primeira a quen Xesús lle di que ele é o Mesías. Unha muller. Levaban os seus discípulos non sei canto tempo querendo sacarlle esa revelación e non foron quen. E ela sacoulla enredando na conversa. Esta muller da aldea avispada dixo: espera que te vou a confesar, a ver quen és ti. E dille outro: si souperas quen é o que che dá de beber. Ah, sí? Pois espera, ven que te confeso. E confesa ela a el. Impresionante. E Xesús decátase e dille: pois váixelo contar, dilles que o que atopaches aquí, non? Está María Magdalena, que foi crucial durante todo o proceso da vida pública de Xesús, estivo aí. Se non fora por ela non estaríamos aquí falando. Se María Magdalena non anuncia a resurrección, que leches anunciamos os cristiáns? Un señor que era moi simpático, o crucificaron, o enterraron, e vaya, bueno, fixo ben, pero así a todo. Aí morreu o conto, non? Esquecímolo. E a xente non o sabe ou non cai na conta. Non o sei. Non sei como son os mecanismos. E despois saber que durante 3 ou 4 séculos as mulleres e os homes exerceron os mesmos servicios e ministerios. Cando, non recordo se foi no terceiro ou no cuarto, de repente nun concilio se decreta que queda prohibido ordenar mulleres presbíteras, queda claro que era unha cousa que se facía. Nós temos un galego ilustre, Prisciliano, a quen na casa chamamos San Prisciliano, que unha das cousas das que se lle acusaban, entre outras, era de dar demasiado poder ás mulleres, e el ordenaba mulleres presbíteras. Por lo menos a tradición así o conta, non? Entón había como todo un costume diso. A xente non o sabe. A xente cree que nós saímos aí á rúa como protestonas, militantes esquerdosas, con ganas de fastidiar o Papa, de reventar o sistema, desobedientes, bueno, chámasenos de todo. Iso son moi consciente das cousas que se din por aí. Sin saber que en realidade o noso propósito é do máis obediente que pode haber. Cando Xesús lle di a María Magdalena, recién resucitado, vai ali e dille aos meus irmãos, os que quedaron ali en Xerusalén chorando, encerrados nunha habitación, que me vayan a esperar a Galilea. Eu estou vendo unha escena onde hai unha señora que recibo o encargo de proclamar os recados de Xesús.
Non estou inventando nada, nin fago militancia feminista dicindo iso tamén o podo facer eu. Conste que a maiores isto leva ao feminismo, porque non queda máis remedio. Feministas si son, efectivamente, gracias a Deus, porque foi quen, ao fin e ao cabo, lle debo a Deus descubrir a miña igualdade, o meu potencial, as capacidades que Deus me deu para estar no mundo. Entón digo, bueno, pois Deus dame máis valor que a miña sociedade e que a miña igrexa. Non iba a ser feminista. Bueno, teño ferramentas divinas para ser feminista. E de feito, vexo nas túas palabras unha visión, unha interpretación con perspectiva de xénero das Santas Escrituras, tamén da historia relacionada con elas. Non sei se eso é unha das ferramentas clave a hora de desenvolver a túa labor e tamén como se integra nesa labor a perspectiva, digamos, en busca da igualdade, en prol da igualdade e tamén de dinámicas ou problemas, disfuncións, tanto dentro da súa espiritualidade como do día a día, que sufren especialmente as mulleres. Evidentemente, as mulleres, cando collemos as escrituras ou cando collemos os textos da tradición cristiá ou calquer texto producido na nosa igrexa, onde predominan unha proporción, non a cuantifico, pero andaremos cerca dos 90% de señores escribindo, nós non podemos non ver a perspectiva de xénero. Eu non podo ler o texto de Xesús chamando os seus discípulos nunha praia onde chama pescantines sin imaginar nesa escena a praia chea tamén de mulleres que veñen esperar a pesca cos seus paxes para ir a vendela, que están axudando a sacar as redes, que se remangan e axudan a sacar os remos dos botes. A ver, aquí estamos a uns pasos de xente mariñeira, eu procedo de xente mariñeira, e eu sei que a miña avó, a Josefa, que está enterrada aí, ia pola mañanciña a recoller o que pescara o seu home e os seus fillos para ir a vendelo a Betanzos. O sea, non é que empezas a coller as escenas do Evanxeo e non podes evitar proxectarte e decir, aí había unha señora, había unha señora. Estaba cheo de señoras. Que pasou cos relatos? Pois que non importou falar das señoras. Non formaban parte do relato porque naquel momento a cultura, que aínda era máis patriarcal que agora, facía que as mulleres non tiñan entidade. E hoxe en día estamos traballando, desde logo na nosa asociación, no noso seminario online, porque a nosa formación faise online, é un seminario independente onde traballan teólogos e teólogas coa nova teoloxía que xa permite ver as cousas de distinta maneira e, por suposto, que se traballa a perspectiva de xénero, a lectura dos textos desde a apertura. A apertura ao que non é tradición, o que, sobre todo, a todo o que se deixou de contar. O que sorprende, desde logo a min impactoume sempre, os silencios e os espacios baleiros que había nos relatos do Evanxeo, que se volvemos a colocar todas as mulleres que faltan, as mulleres e os nenos, e a xente pobre tamén, que falta moito, necesitamos polo menos 4 veces máis páxinas. Faltan moitas historias. Hoxe, unha das nosas teimas é recuperar esas historias. Ou polo menos sinalar co dedo o lugar que deberan ocupar esas historias. E dicir, aí falta xente, imos a por ela. Eu, para rematar, preguntaríache, creo que a pregunta que pode rondar toda a entrevista, que cal é o papel que debe ter a muller no futuro da igrexa, no futuro das súas comunidades, e como conseguilo. Non sei tamén se és optimista a que este un camiño de non retorno, un camiño que só pode avanzar e conseguir o seu obxectivo. Só podemos avanzar porque xa estamos en camiño e imparable. Non son optimista, son realista. Sei que é imparable porque é xusto. E cando algo é xusto, acaba acontecendo. Entón, vai ocorrer. Por que camiños?
Comentábame unha pastora protestante a semana pasada que nos protestantes as cousas aconteceron despois da Segunda Guerra, cando ela falaba do norte de Francia, onde houve moita xente desaparecida, faltaron moitos homes, non, despois da guerra, porque morreran en combate, entre outras cousas. Entón, nas comunidades ían as mulleres ocupando o lugar do pastor e facendo o traballo. E pouco a pouco iso fíxose costume e acabaron dándose de conta de que elas o facían ben, facíano moitísimo e con calidade, e dixeron, pois veña, vamos a abrir a pastoras. Iso foi un proceso natural. Na Igrexa Católica esperamos que medre un movimento da ordenación das mulleres como a nos, que eso, collemos o que hai e co que hai facemos de comer para todos, que é a tradición das nosas antergas, e que iso pouco a pouco vaya rompendo ese cristal do que che estaba a falar. E penso que vai acontecer. Non vai quedar outra. Escoitándote, parece que ese camiño tamén é o de voltar a unha igrexa que sexa para os máis necesitados, que sempre foi a idea orixinal de todo isto. Sí, a idea é saír da institucionalización obligatoria. Parecerame moi ben que siga a institución aí, pero a miña preocupación, o que me fai levantar pola mañán, o que me enche de entusiasmo e de fe, é pensar na miña comunidade, en todas as comunidades que existen polo mundo e dicir, hai xente que ten fe, hai xente que cree na vida, hai xente que é capaz de axudar os demais, hai xente que é capaz de dalo todo e, sobre todo, hai toda a clase de xente. Ninguén está excluído. Nos casamos parellas homosexuais, non preguntamos pedigrís a hora de bautizar, é unha apertura que fai que ninguén quede tirado no camiño, e iso é super importante porque o era para Xesús, e para min é unha misión sagrada. Pois espero que a xente que nos este escoitando se aproxime a esta realidade. Non sei se teñen algunha pregunta, senón seguro que van despertar preguntas logo deste rato de conversa tan interesante. Temos 3 comentarios. Segundiño. Temos tres comentarios no Facebook e no YouTube. Un é parabéns, forte abrazo a Cristina Moreiras, brava muller galega, de parte de Adela Figueroa. Temos outro comentario que pon de Valalumes, que pon moi interesante entrevista. Grazas por isto tan necesaria aportación nuns tempos tan determinados e determinantes da historia da humanidade. Apertas. Isto ven de Valalumes. E temos outro comentario de Santi Betanzos que parabéns pola entrevista. Son os 3 comentarios que temos neste momento. Pois parece que son brazos abertos os que se atopan ao outro lado. Grazas. Pois graciñas a todos por acompañarnos. Pronto teremos novas... Non sei se aquí o público presente quere facer algunha outra pregunta. Quere intervir de algún xeito. Porque temos público presente, non se ve, pero temos público presente. Parece que fixemos ben a labor, que deixamos todo claro. Parece que, sí, que esgotamos a ciencia. Moitos parabéns a Cristina por a súa valentía. Colle o micrófono negro, Alicia. E fala que dalle un... Pois moitos parabéns a Cristina pola valentía e pola autenticidade cristiá que transmite, que realmente moita xente que sufrimos gran decepción ca actual Igrexa Católica con toda esa xerarquización tan cega, digamos, e tan desenfocada da realidade que se está movendo en moitos sectores da sociedade e de moita xente que se foi da Igrexa pola desencanto, pola decepción e porque descreeron totalmente digamos, a falta de sinceridade e de autenticidade que se transmitiu. Entón, creo que hai moita xente que está buscando esa visión profunda do cristianismo
que se estuvo desvirtuando a través da Igrexa Católica actual. E creo que hai moita xente que, aunque non ten ou non temos a valentía de abertamente expresalo ou loitar desa maneira que ti o faz, che está transmitindo o apoio. Moitísima máis da que ao mellor se estuvo vendo hasta ahora. E creo que neste momento se pode producir unha eclosión grande de persoas que, vendo esta valentía túa, que además se fixo bastante universal a través das redes e dos medios, que creo que vai respaldar moitísimo unhas reaccións máis valentes e que ese apoio o va a recibir de moitas maneiras. Moitas gracias, Alicia. Non se trata tanto, desde o meu punto de vista, de recibir apoio, senón que esa valentía que ti dis, eu chamolle fe. Na nosa linguaxe cristiá, chamouselle fe, chamouselle cariño, caridade, amor. Son as virtudes que fan do ser humano o mellor dos seres, se quixera. Sabemos que iso vive en toda persoa, e en todas as persoas isto vive en partes iguais. Non hai xente máis valente, nin xente con máis fe, nin xente con máis capacidade de amar que outra. Simplemente hai xente que acada descubrir e empregar eses recursos que ten dentro, máis ou menos. Eu animaría a todo o mundo a mirarse e a descubrir o seu valor, a súa valía, o seu poder, a súa forza e a súa capacidade para ter fe, esperanza e amor. Parece que se está animando o debate aquí. Temos outro comentario máis de Marta Pérez Campos que podemos ver na pantalla agora. Moi interesante esta entrevista, parabéns. E temos dúas preguntas. A primeira é de Santi Betanzos. É unha pregunta que estamos esperando todos, eu creo. Cal é o nome correcto para designar unha muller sacerdote? Un saúdo. O nome correcto é presbítera. Da mesma maneira que o nome correcto para un home chamado sacerdote, mal chamado sacerdote, é presbítero. A outra palabra que se pode empregar tamén, tanto en Galicia como no resto de España, é cura, preste. Pero sacerdote, en principio, sería unha palabra que nos ven da casta sacerdotal hebrea e de esos mundos que teóricamente non debía ter chegado aos discípulos de Xesús, que nunca foi sacerdote, nunca foi clero. E iso esquecémolo tamén. Cando eu falaba de ignorancia, tamén falaba disto, non? Recordar que Xesús non era clero. Non oficiaba dentro do templo, senón que interviña no patio, onde deixaban falar a xente, é dicir, fora do lugar do culto. Entón, o sacerdocio non me interesa. Técnicamente, para a sociedade, gustaralles decilo, non me preocupo máis por iso, pero, bueno, sí, o término técnico para homes e mulleres na nosa igrexa é presbítero e presbítera. Moi ben, temos outra pregunta, que é de Vagalumes tamén. Non crees que sería mellor fundar algo novo máis que pelexar por integrarse nunha caduca institución que en gran parte está podre? Esa é a pregunta. É que, en realidade, o movimento é diferente. Non estamos buscando integrarnos nunha estructura podre, bastante podre, de feito, aí ten bastante razón, senón que estamos intentando que esta estructura acabe, de alguna maneira, reventando e facéndose transparente a luz que se supón que ten dentro e que se supón que custodia. De alguna maneira, se vos vale o símil, eu creo que hai que dinamitala por dentro, de alguna maneira, e nós estamos aportando elementos que nós consideramos luminosos e probablemente potencialmente explosivos. A idea é que ningunha estructura
no noso mundo permaneza inmune a igualdade, a xustiza e o amor que merecen os seres humanos, o respeto da súa dignidade. E é máis ben meter iso dentro que o noso afán antes que pedir permiso ás portas para que nos deixen integrar unha estructura podre. Gracias polo símil, porque máis certo non pode ser. Ben, pois non temos máis preguntas. Eu creo que podíamos despedir. Pois, a verdad que foi un auténtico placer poder charlar contigo e tamén que a xente se animara e que mostrara interés por esta entrevista. Moitísimas gracias a vos por acollerme. Grazas. Moitas grazas.